atopa, xentiña, ai. Quería dormir hoxe. Estas siestas largas, non sabes? Non facemos. Como prestou. Temos todo listo. Mirade. Doado, 4 ingredientes. Ai, 4, digamos, 4. Nada, non sei. A ver o que vamos facer daqui. Doado. Cando vemos isto, bueno, pois aquí xa se fai un prato. Como facemos a salsa? De tomate? No, de tomate non. Os tallaríns, que estamos afeitos a facer esas salsiñas de tomate ou a facer esas salsiñas que xa fixemos máis de unha vez con salsa de soia e todas estas cousas. Bueno, pois hoxe imos a intentar lograr facer unha salsiña con moito sabor a marisco, a peixe, bueno, neste caso, con as luras e unhas ameixas. Incorporámoslle un pouquiño de touciño ou de entreteto, da igual, ou de bacon, se é un pouquiño afumado, tamén está perfecto. Todo isto vai ir en anaquiños moi cortadiños. Tallaríns con luras, ameixas e salsa de perexil. Aquí o protagonista vai a ser esta erva, e para eso temos o gran Rafa Durán, que sabe Dios a donde irá a buscar o perexil, porque creo que non hai horta que non teña unha esquiniña nin maceteiro, porque incluso nas casas tamén temos. Outra cousa non teremos, pero se queremos coller e ter unha horta destas nun piso, non? Co ourego, co tomiño, co non sei que, vai haber seguro. Así que a ver onde nos atopa o mellor perexil de Galicia, don Rafa Durán. Amigo, onde andas hoxe? Pirixel ou perexil, perexil ou pirixel. Pódese dicir das dúas maneiras. Ola, Joan, que amigo, oído no invernadoiro, chef. Bueno, ao lado, que estamos en Arteixo, que aquí hai un pirixel de categoría. E se queres perixel ou pirixel, perexil, lévoche pirixel ou perexil, o que queiras. Que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre o servizo do cociñeiro. Sabes o chiste ese que di, camareiro, recoméndome un prato, e dillo camareiro, pois o mellor é o fondo, que cabe máis. Estou con Cristina, responsable de verduras Chelín, aquí en Arteixo. Cristina, son Rafa, que tal? Encantado. Igualmente. En realidade xa nos saludamos antes, Sí. Veño a por perexil. Aquí tendes, non? Sí, podes ver que hai. Sí. Estou sobre o perexil e Xoanqui, o noso chef, pediume que lle o levara. Moi ben. É bo este perexil, non? Sí, é moi bo. Que caracteriza o cultivo deste perexil? Bueno, este perexil normalmente nós botámoslo unha vez ao ano e despois dura o seu ciclo é de un ano collendo nel. Un ano inteiro? Sí, un ano inteiro, sí, porque ten a fase de espigado, que é no mes de marzo, abril, pero bueno, nós botámoslo en diciembre e bota hasta diciembre do ano seguinte e abril. Ajá. O sea, un ano e pico. E bueno, as características ao final é como a todo, é un cultivo libre de residuos, o sea, residuos cero. E, bueno, hai que tratalo con moito cariño. Que queres decir con residuos cero? Explícanos. Residuos cero son produtos que, aínda que non estén catalogados como ecolóxicos, non levan residuos de fitosanitario. Ti podes estar tratando, non necesitas plazos de seguridade, e, bueno, despois tamén hai que darlle o seu abono, hai que mantelo, hai que limpalo. E cando falas de fitosanitario, perdona a miña ignorancia, que son os fitosanitarios? Pois son produtos insecticidas, fungicidas, que se utilizan para ti controlar as enfermedades que hai na planta, sí. E dime receitas ou dime con que se pode utilizar. Bueno, perexil é universal. A ver, é que o podes utilizar con todo. Para adobar as carnes, para adobar os pescados, para mezclarlle a un salpicón, para unha ensaladilla, para aromatizar, ao final, en todo. Nas casas galegas, o perexil e o allo creo que é universal, vamos. Entón, Xoanqui, vale o produto? Claro que me vai valer, claro. Vale, perfecto. Pois aí cho mandamos. Cristina, moitísimas gracias por atendernos. A vos tamén. E estaremos atentos a esa receita que fai Xoanqui e a ver onde pon o perexil. A ver. Chao. Agur, compañeiros, toda a razón do mundo ten esa muller que non falte perexil un dente de allo. Con eso podes ir unha tixola de aceite, vas fuxindo moi de que che den,
Peixe, que lleven verduras, que lleven... Porque as verdurillas á brasa, ahora que ven o brao e todo isto, non? Cando poñemos, asentamos todos a cabaciña, ese aceite de perexil. Cuidado, solamente ten que cocinarse moi pouquiño, Ese aceite de perexil por riba, no último intre, marcamos, xiramos e retiramos. Ah, espectacular. Bon, Bon, rico e bon. E lembrade que moitas veces usamos a folla, pero o talo, todo isto cortamos, e cando usamos moito e tal, todo ese talo vai para unha bolsiña para o conxelador. E os talos dos perexiles é o ideal para facer os caldos. Non usamos a folla, usamos o talo, pero é ideal. Moi ben, pois veña, comezamos. Imos comezar facendo o que o... Bueno, primeiro cocendo. Pero o primeiro que vamos facer é o que vai a darlle ese sabor aos tallaríns. Aparte deste aceite con allo, evidentemente. Eso nesa tarteira. Pero aquí imos a cocer os tallaríns. Brasa 9 P de Power. Aí vai. Unha pouquiña máis. Sempre en moita auga, Abundante auga. A pasta. Con sal. E o chorriño de aceite de oliva. Tamén. Para que non pejen, é que da igual, non, é que vai lá. Botas un pouquinho e xa está. Non. Si o truco é ese. Si non pejan, pejan igual. Pois iso. Opcional, vale? Ben. Que comece a ferver, embarcamos. Por aquí, imos a limpar estas luriñas. E nada, bueno, non vos vou explicar como se limpan, pero non tardo nada en coller. Aí. Ollo, boca, a cabeza. Como imos a cortalo e non nos interesa, hoxe non nos interesa porque hai outras veces que nos interesa enteiros, pero hoxe dá igual, este ben baleiro fora. Si non, bueno, non sei, xa o biche desa semana pasada ou anterior, non? Cando xa limpei as outras luriñas, pero non ten nada. Non quero ser pesado, por eso non vou a poñer a explicar ahora mesmo como se limpan outra vez as luriñas. Pero bueno, esta vez vendo e xa está. Ben, vamos adiante. Moitas teño limpado, Moitas. O que máis mola son as xivas, esas xivas enormes, de 3 kilos que había antes, eso daba gusto limpalas, semejantes bichiños, como cambia o conto, xa non hai estes bichiños tan grandes, tan chulos, pasan cos congrios, eses congrios que se atopaban antes. Veña, unha uña, aí, boto esta así para un lado, para que escoen un pouquiño. Vale, xa os teña prácticamente limpos, Limpos me refiro de que o moquillo ese que queda por fora xa estaba fora. Vale. E vale. Aí temos. Imos para lo. Chisco de aceite de oliva na tarteira. Vale, chéganos. Temos que marcar tres cousiñas, pero dúas delas, que son estas dúas cousas, o que facemos é marcar e reservar. Porque despois o que non nos interesa é triturar e facer a salsa con estas dúas cousas. Por que facemos? Porque podíamos facer en dúas tixolas ou nun cazo facer a salsa. Que pasa? Que así, cando incorporemos a cebola, aquí imos a ter todo o sabor que deixou as luras xunto co touciño. E aí cambio o conto. Bueno, como vedes, está a piques de ferver. Vale, pois nada, non nos queda nada. Mentras tanto, teño isto ao mellor estorbo aquí un pouquiño, non? Aquí os compañeiros. Mentras tanto, como picamos? En tiras, vale. Así como estou, pois vai así. Un clásico. A calquera. De mar, evidentemente. Pero un arroz
se o facemos, por exemplo, con unha pescada e demais, botaslle unha louriña e cambia o chollo. Eu cantidad de veces, cando fajo tamén o arroz coas ameixas e demais, sempre busco unha lura, un par de luras, ou un anaquiño de xiva pequeno, a mellor medio quiliño, así. As que a veces van así, non as vou a cortar. Como teño aquí o aceite, que encendo ben. Co entreteto imos facer exactamente igual. Vale, en anaquiños e para dentro. Anaquiños máis ben pequenos. A igual que na lura, aquí queremos atopar un bocado, no entreteto non interesa moito atopar o bocado. Por qué? Porque se nos vai confundir un pouquiño, non? Na testa de dizer, estamos aquí metendo un anaco de carne, un anaco de peixe, non sei que é isto, que non pasaría absolutamente nada. Pero aquí o fin é atopar a ameixa que xa temos aí cocida, máis isto. Que é o que vai máis a lura? Que é o que vai a facer o entreteto? Por iso vai cortado así tan finiño. É dar todo ese arume, aumentar un pouquiño máis, potenciar un pouquiño máis o sabor. Subilo. Lembro unha vez que foi un desafío, foi nunha proba, non? Nunha proba de cociña. Era un peixe, non me acordo, pero tiña que mesurar ese peixe con un chourizo. Lagostinos con chourizo, non? Uns langostinos e chourizo fumado e demais, non? Mirade. Para dentro, cuidado, ten moita auga, a lura. Polo tanto, salta. Fácil, o desafío fácil. Por qué? Porque ao final o chourizo, un chourizo fumado, a que non sabe? Aparte, evidentemente, da carne que ten ese sabor tan peculiar. Pero é pemento doce. Pimentón, vamos. Entón, o que hai que facer é deshidratar un pouquinho o chourizo, quitarlle a grasa, machucalo un pouco, convertes un pouco en pó, e xa tes un pemento doce, convertes o chourizo en pemento doce. E con eso integra en que prato galego, aparte do que decía aquí a compañeira, que falaba do allo e perexil, que prato non leva allo e perexil? Se les dá todo, falta meter un biscoito, o resto leva todo, prácticamente. Aquí en Galicia, desde logo, con pemento doce, pasa prácticamente exactamente igual, non? E aquí, igual que por aí por Asia, potencian o sabor ca salsa de soia e con estas cousiñas, aquí tenemos un potenciador tamén de sabor, que é ese touciño. Vale, o teño a tope, Auga fervendo. Salgada. Aí, e veña, tallaríns. Aí a cocer. Moi ben. A miña culler preferida. Aquí non estou tocando. Quero que torre. Está quitando toda a auga. Aquí o único que hai agora mesmo, toda esta auga está evaporando, está dándolle un sabor do bon. Vale. Isto sempre abrimos un pouquiño. Déjanse moitísimo menos. No momento que comeza a ferver, despois xa os podemos deixar. Pero así separamos un pouquiño un de outro. Ben. Isto, que prácticamente o temos xa. Que imos a facer agora? Imos facer isto. Mirade. Collemos un salvamanteis e poñemos aquí. Collemos a tarteliña e apoyamos tal que así. Porque ese aceite interésanos. E moito demais. Vale. Isto imos a retiralo para un prato. Aí vai ben escoadiño, vale? E agora aí, nese aceite que está aí completamente aromatizado, é donde imos a frixir a cebola. E imos a facer
esa salsiña xunto co aceite de perexil. Pero primeiro a cebola. Vale. Deixamos por aquí aparte. Aí. Culler de pau. Isto non pasa nada, que queda aí, todo o contrario. Lembrade que dixemos que non era o que interesaba no padal. No padal me refiro físicamente. Que nos interesa? Interesa o noso sabor. 8 e arriba. Vale. Moi ben. Ceboliña, aí. Imos deixar rustrir. Mentras tanto, collemos un vaso batedor. Teño medo que se me quede mentre entreteño, así que vamos facer así. O perixel. O perixel, a recomendación, o volvo a repetir, non? Lavade unha máis chegar á casa, o lavamos un pouquiño. Vale, poñemos aí debaixo da villa e tal, e lavamos un pouquiño. Normalmente xa veñen lavados desos sitios, pero bueno, nosotros... Por qué? Porque se agora o lavamos e queremos despois picalo, vai a pelmazar. Vai a pelmazar moito. En cambio, se temos a garantía de que xa está lavadiño, agora podemos cortar e non vai a pelmazar. Ben, cortamos o xusto, non? Para que quede, como vamos a pasar polo brazo batedor, tampouco os compliquedes moito a vida. Eso é. Adentro. Aí vai. Chiles, cantos. Aí, cada un, aí xa non me meto. Non. Aí non me meto. Eu sei como van estes. Eu creo que con un vai nos chegar, Voulle quitar as sementes. E con un vai nos chegar. Oye, que queredes meter algún máis e tal, eso depende de cada un. E se non lle queredes meter, pois non lle metedes. Vale. Vou lavar na villa. Aí está. O alliño. Que non falte. Que non falte, por favor. Allo, perexel, cebola, chile. Pode ser callena, son normalmente os que hai por casa. Pero bueno, tamén é certo que xa os atopamos así fresquiños, os chiles galegos, as prazas e demais. Xa hai algunha rista por aí e tal, que eu, por suposto, apaño e para casiña. Están moi bons, engrandecen moito, claro. Tamén a que lle gusta picante. A min encántame. O alliño. Imos a probar hoxe con uns tallaríns que xa veredes. O día que fagades. De todas formas, de todos os xeitos, como sempre. Estamos falando de conceptos, non? Despois, oye, que se queredes de outro xeito de facelo, oye, que non teño as luras, pero teño un escacho, ou teño... non teño ameixas, pero teño uns mexillóns. Vale, tamén. É a forma, o xeito de facer as cousas. Nada máis. 5, 6, 7. Ben, a ver. Aquí o teño, o machucador de achos. Sale en liscos ou machucado. Neste caso, eu quero machucado. Aí. E veña para dentro. E a por o siguiente. E se non temos machucador de allos, pois hai que marcar un. Coitelo de toda a vida, punto.
Que eu ando con ferramentas destes, pero vosotros como que irades, que non tedes pelador. Pois eu moitas veces nin o pelador uso. Eu a pataca, por exemplo, teño pelador que chaman pelador de patacas e non me dá xeito pelalas. Bueno, pois xa está. Usamos o coitelo de toda a vida e listo. Sal e pimenta. Sal e pimenta. Aquí vou poñer un pouquiño tamén, un chisquiño de sal. Vale, faise moito mellor. E aceite de oliva. Vale. E lle damos salero. Facer ruido. Bueno, pois son destes biberós. Que están presentes na miña cociña. Eu sempre teño un biberón así e máis outro cunha allada, que sempre teño feita tamén. Perfecto. Estou mirando para esa cebola que teño medo de que dalle unha volta. Eso é. Ben. Xa me apuraba. Cocido. Oh yeah. Oh yeah. Esto xa está cocido. Sí. Sabedes como é cando estábamos estudiando, non? Era en Compostela ou por Vigo, de que tirabas o espagueti. Como se proba? Con o azulejo. Se está pejado é que está cocido. Non o fagades, non deixade ver eses coños. Cando tiñamos unha edade, sí. Ora, que supoño que tamén algún estudándolle a idea, non? Portadevos ben. Que están papá e mamá pajando moita carreira por aí, cousas así, a boa, como para portarnos mal nas facultades por aí diante, Espaguetis e tallarín, mi madriña, anda que non se comía. Oe, quere comer espaguetis, e mañá espaguetis. E pasado, non, pasado espaguetis non hai, hai macarrós. Así de máis barato. E ainda contaba outro día, cando empecé a vivir só, e demais, non tiñas un peso. Dios, moito fígado comía. De tenreira, encantaba o fígado. Encantaba, o fígado de terneira, volvíame loco. Claro, non se pode comer todos os días, pero que comprabas un fígado de terneira por peza e tiñas toda a semana e gastabas daquela 100 pesetas, 200 pesetas, nada máis. Vai mercar agora un fígado. Cuidado. Vale, ben, moi rustridiño. Ben, unha cousiña, dúas cousiñas. Listo? Sí, listo. Fora. E agora temos a cebola esta, sí. Así, e así. E mentras se fai, baixamos e imos a preparar os tomatiños. Para preparar os tomatiños, o único que temos que facer é quitalos daqui e abrirlos por a mitade se queremos, se non vayan así, Aí chegan, con eses chegan, sí, adiante. Un coador, isto para o lixo, e lavamos. Vinde comigo. Que ricos son tamén estes tomates. Tamén, é todo o produto que hai que presumir tamén en Galicia, que tamén se dá moi ben. Os tomates, ahora temos esa cantidad de tomates, mi madriña. Pero estes xa se ven nas hortas. Perfecto. Aí a escoar. Moi ben. Unha cullerada. Collemos unha culler limpa para meter aquí. E metémoslle unha culleradiña deste aceite. Bueno, quen di unha, di dúas, vale? E con este outro, é o que falaba antes. Metémolo aquí e témolo chollo feito.
Isto vai por unha esquiniña e ir á cociña. E xa tenes algo para alegrar un prato. Porque isto, ou un bistec de polo, oye, no momento que casi está, nada, tense que facer moi pouquiño, prácticamente está, tirades un pouquiño aí dese aceite por aí, por enriba dese bistec de polo. E xa cambio conto que moito. Aí o temos. Listo. Vale. Tamén, agora tamén, é outra historia, Ainda vou botar outro pouquinho, un chisquiño máis. Que rico, como recende. Onde teño? Aquí está, hombre. Eso é, xo vou deixar aquí. Bueno, pois para onde van os tallarís? Para esta tarteira, pero antes imos a facer outra vez o proceso. Descoar o aceite ca cebola e facemos un oco. Mirad o aceite que estamos tirando, Ao final quedámonos soamente co sabor. Aí. Esta ceboliña pasámola por aquí. Son os tomates, que os tomates metemos lume a tope e para dentro. Fora. Aquí engadimos un pouco de viño. Teño aquí preparado, pero non me vai facer falta, calculei ben. Un pouquiño de maicena con un pouquiño de auga. Si nos fai falta para correxir o espesor, pero non vai a facer falta. Mirad, os tomates no momento que comeza a saltar a pel, os retiramos xa, Ben, para a pía. Lavamos un pouquiño. E voltamos co viño, a cebola, todo isto que quedou aquí. Listo. Salsa feita. Retiramos tomates. Fora. Para este pratiño. E agora, aquí dentro é onde incorporamos o viño. Collemos un pouquiño de auga, mirade, isto non o deixamos aquí. Viño, auga, a ver, vedes, limpamos e para dentro. E buscamos aí o espesor. Eso. Ora, o único que teño que facer é meter as ameixas, empratar e listo para comer. Vémonos no chisquiño dun ollo, nada máis. Non teño que facer nada máis. O único que teño que facer é montar o prato. Vale? Nada máis. Aquí vai isto e vai todo isto. Deixamos que mesturen agora todos os sabores e temos un pratazo. Un pratazo con 4 cousiñas, como sempre, en Está Chegó, facendo honor ao seu título. Ata agora, compañeiros. Hoxe cociñamos uns tallaríns con ameixas e aceite de perexil. Abrimos as ameixas ao vapor, descunchamos e reservamos. Nunha tarteira rustrimos ben as luras e o touciño. Reservamos. E no mesmo aceite rustrimos a cebola. Retiramos e salteamos os tomates cereixa. Cocemos os tallaríns en abundante auga con sal. E mentras cocen, no vaso batedor trituramos o perexil, os allos, o chile xunto co aceite de oliva. Salpementamos e guardamos nun biberón. Nun vaso batedor trituramos a cebola con media cunca de viño branco. Engadimos o aceite de perexil
e rustrimos 2 minutos máis. Voltamos a tarteira e incorporamos os ingredientes reservados. Empratamos e listo para comer. Xuntamos unhas luriñas, xuntamos unhas ameixas, xuntamos allo, xuntamos un bo aceite de oliva, xuntamos un bo perexil, e que pode sair mal? A ver, que pode sair mal? Con un pouquiño de viño branco, que engadimos por riba e unha cebola. Nada, aquí está, hai garantía de que isto vai a sair ben, así que animadvos a facer este pratiño, ir saltexando as cousiñas, unha detrás de outra, aproveitando todo ese aceite e demais, e despois, mesturando con esta pasta, eu fixen ahora mismo tallaréis, os espaguetis, os macarróns, o que queirades. E sale un prato impresionante, moi rico. Bueno, pois non teño máis que decirvos, ahora vou meter o garfo aquí e facer, sabedes, non? Para que me toquen máis. Un biquiño, unha aperta e ata outro día. Chao.